Esta fin de semana as actividades culturais próximas ao Nadal salpicaron varios espazos da comarca de Chantada. Daremoslles conta delas ao longo destes días e hoxe imos comezar co tradicional concerto de Panxoliñas impulsado pola Coral Polifónica de Chantada. 4 agrupacións inauguraron o Nadal na vila anunciando con música a irrupción destas datas, que en maior ou menor medida son diferentes e familiares. Na tarde de Panxoliñas houbo varios guiños a Manuel María nun ano dedicado á súa figura e que vai rematando colmado de actos de lembranza. O concerto de corais contou coa participación da Coral de Riotorto, Coro Voces Blancas de Chantada, Coro Asociación Cultural Músico Crisanto de Rábade e a formación anfitrioa, a Coral de Chantada. Tamén representaron a súa obra sobre Manuel María os alumnos da aula de teatro da Casa da Xuventude. Quedan cun anaco desta tarde musical. Viejo tambor, viejo tambor.